Bos días a todos e a todas. Son Olga López, a concelleira de Benestar, Inclusión e Terceira Idade do Concello de Lugo, e hoxe dirixo-me a vos para presentarvos a nova animación sociocultural online. Dado que todavía temos confinamento e temos imposibilidade de levar a cabo os talleres nos diferentes centros sociais polas limitacións sanitarias que nos viñeron dadas, estivemos a cambiar o modo de facer esta animación sociocultural e a partir de agora poderedes acceder a ela a través dun enlace web que constará na páxina web do Concello. Poderedes comprobar que teredes talleres de memoria, manualidades, todas aquelas materias que viñan a ser impartidas dun xeito presencial. Entendemos que quizás non é o modo óptimo, pero isto permitirános que todos vos poidades entretervos un pouquiño máis e darlle contido a este tempo de confinamento. Un saúdo a todas e a todas e boa saúde.